Hola, vamos a ver hoxe como crear un novo anuncio na plataforma Aula Cesga. Un anuncio é unha pequena notificación que lle chega aos alumnos e aos profesores do curso. Ben pode ser con forma, como vemos aquí, dunha notificación dentro da barra superior da propia plataforma Aula Cesga, ou tamén pode chegarlles como un correo electrónico a súa conta persoal, coa que crearon o seu usuario de Aula Cesga. Para crear un anuncio, vamos a utilizar esta icona, que é a icona anuncios da ferramenta. Damos un pequeno clic ahí e accedemos xa á páxina de anuncios. Nesta páxina, agora vedes que non hai ningún anuncio creado, vamos a crear o primeiro. Damos a opción engadir como un anuncio. Accedemos xa á creación do anuncio. Vedes que a primeira opción que temos é a de elexir destinatarios. Isto é para poder filtrar por persoas as que queremos que lle chegue este anuncio. Por defecto, chegaralle, se non indicamos nada aquí, chegaralles a todos os usuarios do curso, pero podemos filtrar quen vai recibir esta notificación, este anuncio. Neste caso, temos solamente dous usuarios creados de prova. Se queremos seleccionalos, simplemente marcamos sobre el e damoslle a esta flechinha dereita para que os marque como destinatarios. Neste caso, os dous recibirían o anuncio, podemos quitar algún e que só reciba un deles. Vamos, por exemplo, a deixar enviar solamente a este usuario. Vale, podemos marcar esta casilla, que o que faría é enviar este anuncio por correo electrónico ao estudiante ou ao alumno. Ademais de recibir unha notificación na propia plataforma de Aula Cesga, recibiría tamén un email pois na súa conta persoal. Neste caso vamos a desmarcar o que non nos interesa. Vale, creamos o anuncio, poñemos un asunto. Podemos engadir etiquetas, tampouco vai ser o caso, non precisamos etiquetas para este anuncio sinxelo. Creamos aquí unha pequena descripción ou corpo do anuncio. Temos tamén a posibilidade de axuntar un arquivo que recibirá a persoa pois, adxunta o anuncio e un pequeno comentario sobre o arquivo que enviamos. A maiores temos as opcións de que se envía a todos os alumnos das sesións do curso, xa que hai cursos que poden ter diferentes sesións, enviar unha copia aos responsables dos estudiantes, ou enviarme unha copia a min mesmo como profesor creador do anuncio. Neste caso, vou a desmarcar isto para que non me envíe ningún justificante por email. Vale, vemos a lista preliminar, entón xa nos avisa que o anuncio vai ser enviado simplemente a un alumno, que foi o que seleccionamos no filtro anterior. Damos de enviar anuncio, e vedes que o anuncio foi xa creado, xa temos aquí o primeiro anuncio na nosa sección de anuncios, e o usuario, que o temos nesta outra lapela do navegador, recibirá o anuncio aquí arriba na barra de notificacións. Tamén se vai a propia sección do curso. Ver aquí que en anuncios hai creado xa un novo anuncio de prova. Podemos abrilo e velo.